Bo día, señor conselleiro, moitas grazas por visitarnos neste stand da Escola Imaxe Son, no FP Innova. Ven vostede facer unha visita polos stands, que é o que máis lle chamou a atención? Bueno, estuve onte na inauguración, pero era todo unha pequena toleada, porque había moita xente, moitos medios de comunicación, e hoxe veño máis tranquilo a ver realmente os magníficos proxectos que se están desenvolvendo nos centros educativos, non? Creo que todo chama a atención, dende as innovacións no eido da gastronomía, aos drones, a carpintería, as redes informáticas, a odontoloxía. Creo que aquí está resumida, en certa medida, un pouco que a economía galega, xa non do presente, senón do futuro, non? E aquí se están formando os profesionais que o día de mañá están chamados pois a desenvolver unha tarefa económica e unha tarefa empresarial significativa. E creo que todo que hai aquí, dun xeito ou doutro, nos chama a atención. Sin duda alguna, o que máis chama a atención son as novedades tecnolóxicas. Por exemplo, esa aula de 3D virtual que nos chama a atención e que parece que entramos no mundo de Matrix. Nese sentido, supoño que vostede xa contestou moitas veces esta pregunta, pero este é o foro. Cales son as diferencias o que aporta unha formación profesional fronte a outros tipos de formación máis tradicionais? Bueno, a formación profesional, sin dúbida, é unha das principais ferramentas formativas que ten hoxe en día Galicia, non? E ten, eu creo que dous ámbitos de referencia. O ámbito individual, de cada alumno ou de cada alumna, e o ámbito xeral do conxunto dos sectores productivos de Galicia. Primeiro, no ámbito individual, calquer mozo ou moza ten un amplo abanico de familias que, sin dúbida, lle van dar resposta ás súas inquedanzas, sexa carpintería, sexa pois robótica, sexa tamén pois medios primeiros auxilios, sexa uso de drones, sexa gastronomía, sexa hostelería, imaxe e son. É dicir, non creo que haya ningunha rama empresarial que non este aquí representada. A nivel individual, que un alumno, que unha persona se forme no que lle gusta para poder despois desenvolver a súa vida laboral é moi interesante, non? E a nivel xeral, a nivel do conxunto do país, dos sectores productivos, hai que ter en conta que ter recursos humanos ben formados engade unha competitividade singular, engade competitividade ás propias empresas. Por extensión, hai unha maior capacidade de emprego, por extensión é bo para a economía e para o conxunto do país. Co cual, creo que a formación profesional, que é unha das grandes apostas de formación educativa do Goberno da Xunta de Galicia, o ten demostrado nestes anos, que é pois unha porta fantástica para a inserción laboral. Estamos a falar que un 80% dos alumnos aquí formados topan traballo nos meses próximos ao remate dos seus estudios, pero é tamén moi bo para a economía, porque daqui salen pois os profesionais que fan que a nosa economía, as nosas empresas poidan competir nos mercados. Por qué? Porque falamos de innovación, falamos de desarrollos tecnolóxicos, falamos en definitiva de todo aquilo que fai que unha economía, formación, coñecemento, tecnoloxía, innovación, adaptación, especialización, é dicir, todo aquilo que fai pois que unha empresa, un sector productivo funcione. Está un pouco implícito no que me ven de contar, pero estamos vendo estes días na xente que pasa por aquí moito camiño de ida e volta entre as empresas e os centros formativos. Vai a liña desde o seu goberno por aí, vai se avanzar nesta dirección? Sin dúbida, a formación profesional ten que estar vencellada directamente ao mundo empresarial. Aquí se forman personas para que poidan desenvolver tarefas profesionais nos sectores productivos ou emprender tamén accións propias. De feito, hai tamén un área de emprendemento, alumnos de formación profesional que emprenden, poñen en marcha os seus propios negocios. Non tería sentido formar personas profesionais que non sexan demandados polas empresas. E é fundamental esa vinculación. O mundo empresarial é fundamental e ten que confiar na formación profesional, e a formación profesional ten que dar resposta ás demandas do mundo productivo, dos sectores productivos. É un matrimonio non de conveniencia, é un matrimonio necesario, primeiro, para que a formación profesional se dignifique cada vez máis, e afortunadamente fomos capaces de ir mudando unha idea preconcebida e errada da formación profesional como un ensino menor, hoxe en día está tremendamente dignificada. E segundo, é bo para os sectores productivos, porque os nosos alumnos se están formando con fantásticos profesores, con profesores moi formados, naquelas necesidades e naquelas realidades que demanda o sector productivo.
eficiencia enerxética, manexo de drons, manexo de maquinaria de primeiros auxilios, piezas para odontoloxía, é dicir, estamos dando resposta a que o mercado, a que as empresas están demandando, e todo eso xenera un valor engadido que obviamente pon a formación profesional nun posto de vanguarda dentro da educación en Galicia. Cales son os obxectivos deste congreso? Por que organizar un congreso sobre formación profesional e innovación? Primeiro, para que seamos conscientes da potencia e da importancia que ten a formación profesional, para que haya tamén pois, un orgullo, un sano orgullo por parte dos centros educativos do que están facendo. Terceiro, para que uns sepan o que fan os outros. Temos centros de hostelería moi bons, temos centros de imaxe e son moi bons, temos centros que desenvolven tarefas, por exemplo, no eido mecánico da mecatrónica moi bons, pero é bo que estén todos aquí xuntos, porque en certa medida é un pequeno refrexo da nosa economía e é un pequeno refrexo do noso país, e é moi bo que sexamos capaces de innovar. E precisamente este congreso que fai é presentar as innovacións que se están facendo nos centros educativos, nos institutos, ben sellados a diferentes proxectos de formación profesional. E creo que iso é moi importante, porque por unha parte os alumnos están orgullosos do que fan e teñen de algún xeito motivos para estado, o profesorado que está implicado tamén ten que estar orgulloso e está orgulloso do que está facendo, e tamén o mundo empresarial e a sociedade que ven a ver este recinto realmente tamén queda orgulloso do moito e bo que se está facendo a formación profesional no país. Ese, para rematar, algún reto inmediato desde a súa consellería no ámbito da educación en Galicia, algo que teñamos que conseguir ou queramos conseguir de bueno, retos hai moitos, é dicir, en calquer campo da xestión pública e sobre todo na educación nunca se pode estar parados. Sempre hai que mellorar. Isto é un proceso de mellora continua, non? Nós temos que achegar máis FP ás empresas, temos que chamar ás empresas para FP, temos que ser capaces de potenciar aínda máis a formación profesional, de potenciar a innovación, temos que ser capaces tamén de potenciar a formación profesional básica, que é moi boa para reducir o fracaso escolar, e de xusticia social, porque vai a dedicar aos alumnos con maiores dificultades de aprendizaxe. Temos, en definitiva, unha serie de responsabilidades que colectivamente temos que sacar adiante. Non é unha responsabilidade exclusiva da administración, nós temos que poñer os medios e os recursos, que nunca son suficientes, obviamente, pero é necesario que haya como unha cadea de valor, non? En esa cadea están os profesores, están os alumnos, os fantásticos alumnos que están aquí traballando, grabándonos, están as empresas e está o conxunto da sociedade e, por suposto, a administración, pero é unha cadena de valor onde hai moitos eslabóns e se todos somos capaces de estar, digamos, unidos e traballando en algo que creo que é importante, que é que sexamos capaces de valorizar a formación profesional e de prestixiada, pois creo que estaremos facendo un bo traballo non só pos alumnos, que tamén, senón po conxunto de Galicia e po conxunto dos sectores productivos.